Este é un punto de inflexión que ten que servir para que a patronal tome nota. O objetivo que tiñamos marcado, que era pues, paralizar pues, o tecido industrial de aquí da comarca, pues, está conseguido. Aquí o que foron as compañías auxiliares que traballan para sostener os públicos para a realización do 100%, vale, nos distintos polígonos, pois as empresas máis importantes, tamén a paralización foi o 100%. Fixemos un montón de asambleas en todos os centros de traballo nos días previos e a xente pois entendeu que o que está en xogo aquí pois é unha loita por recuperar todos os seus dereitos perdidos durante todos estes últimos anos. Bueno, a valoración que facemos da folga para o noso sindicato é exitosa, xa que despois de 25 anos fomos capaces de mover as empresas máis importantes que temos hoxe en día aquí na comarca. Falemos de Celsa Atlantic, Metalúrgica Gallega, Horta Coslada, Emesa de Coirós, todas elas pararon totalmente a produción. Tamén tuvemos unha gran participación nas subcontratas que traballan tanto para Telefónica, Vodafone, ERE, Gas Natural, etcétera, xa que tamén foi un seguimento bastante masivo. Estamos a falar de empresas como Semi, Confica, Eleznor, Eliteica. A partir das 6 da mañán, como o piquete en Castrosúa, no cual Castrosúa está parado a 100%, as empresas todas do polígono do Tambre prácticamente están paradas, non hai ninguna funcionando e falta alguna por mirar, pero prácticamente está todo parado. Hai puntos que para nós son imprescindibles que non podemos pasar sin eles, que é, primeiro, o tema da revisión salarial para que os traballadores sigan mantendo o seu poder adquisitivo. O tema da subrogación tamén é outro dos puntos imprescindibles, xa que os traballadores temos que garantizarle que se unha contrata deixa de traballar en un servicio, os traballadores da nova contrata teñen que ser subrogados por esta. Non poden quedar sin postos de traballo. Despois tamén creemos importante que levamos xa 3 anos, basicamente desde o ano 2014, que non tiñamos convenio, donde todo o tema de desplazamentos, dietas e traslados tamén temos que telo en conta. Por lo tanto, nós para nós son puntos imprescindibles. Non está ou non se ven a renegociar estes puntos, básicamente a folga continuará nos próximos días.